Estou en PCPI de carpintería e estou aquí traballando. Estades nun taller de carpintería e, como vedes, estamos facendo sillas, mesas, ceniceiros. A madeira ven en bruto, nós cepillámola e despois poñémola a medida e xa traballamos con ela. Collemos a peza de madeira, que é un cacho grande aquel como vedes, despois cortámola, midímola e poñémola no torno, cepillándola tamén, poñémola no torno e despois facemos a moldura. Hai que lixala, darlle fondo, darlle cera e así xa está.